Ola, María. Ola, Marina. Extra, extra. Extra, extra, porque, a máis, eh, Paco Nogueiras estea, bueno, é o seu terceiro libro-disco, os dos primeiros foron e máis Radio Bule Bule, que funcionaron moi ben. Efeito, Radio Bule Bule estaba basado, pois, nun programa de radio. Uh -huh. E que fai agora? Pois, en vez dun programa de radio, agora Paco Nogueiras fai un xornal. Bueno, extra, creo extra, esta, esta Extra. extra. Bueno, xa pues creo mira. que a presentación xa <ríe> xa, <ríe> xa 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 chega, xa, xa, xa dis, teño que teño que mercalo e teño que mirar. Mira, eh Paco Nogueira, convertas noticias en música e cancións. Bueno, eh tem... nos anteriores, si é certo que algúns traían CD e DVD porque traía os videoclips. Neste caso é só CD. Pero os videoclips eh están na páxina de Calandraca, o sea, pode acceder sí, podeis, a eles a través da páxina de Calandraca. E que trae? Pois mira, este libro, o libriño trae pois as letras das cancións, ben o CD e neste extra que trae, pois trae actividades para os nenos, porque mira, busca sete diferencias. Busco o camiño para sair do laberinto. Sopa de na sopa de letras hai que buscar instrumentos que están agochados sabes que bueno ven do máis completo e ademais e a ver, hai Paco Nogueira é, é, é un seguro que sí, para que os sí, nenos que sí. para, é, eh, hai que, que agradecerlle que, que, que dite un periódico para que os nenos se vayan acostumbrando a, a, a ler os xornais a ler os porque, xornais, efectivamente eh, os xornais sí, son ahora, fundamentais sí, sí, sí e eh, e eh non só so, so na nas nas webs, sino que o papel aínda segue tendo o seu sí, sí. ten recorrido é o seu encanto. Non é o mesmo estar ca as tablets ou cos móviles a, por eso, por a eso coller ver, o papel e facelo co tal en, un xornal. Pois paréceme, mira, xa que estamos preto da do do Nadal, hai que ir anotando, eh? Sí, sí, eh, hai que ir collendo estos, ideas, que este ano ademais e estamos, bueno, hai que ir adiantando un pouco as compras tamén para que non sexan todas aí xuntas, non? Para repartir un pouco, digamos. Sí, creo para que para ir os comercios razón. así sí, un pouco máis pouco, para non, espallados. Para non, non estar a última hora todo, enchendo todo. E ademais, porque tamén se poden escotar, eh? Tamén, que... digo que non. Xollas como estas... Oxalá. <laughs> agoten, pois xa saben. Extra, extra, para os máis pequenos e tamén para nós, verdad, María? si, sí, si, sí, sí. sabes que...